O vindeiro 27 de maio, despois do pleno ordinario, a Corporación da Deputación de Pontevedra celebrará a sesión extraordinaria polo caso do enchufe da cuñada da presidenta Carmela Silva. Estamos aquí para celebrar a victoria política e xudicial do Grupo Provincial do Partido Popular. O xulgado contencioso administrativo número 2 de Pontevedra acaba de dar a razón a este Grupo Provincial do Partido Popular. O Goberno provincial fixa convocatoria despois de coñecer a sentenza do xulgado contencioso administrativo número 2 de Pontevedra, que decidiu atender o recurso do Partido Popular. A xuíza conclúe que os deputados teñen dereito a que se debatan as cuestións sobre o control e fiscalización dos órganos de goberno da Deputación e, polo tanto, da súa presidenta. Carmela Silva está arrinconada por un xulgado. Ten que convocar obrigatoriamente este pleno porque llo dicta un xuíz. Hai unha sentencia que di basta xa, que ten que sair do seu escondite e convocar o pleno extraordinario que o Partido Popular solicitou para dar explicacións e asumir responsabilidades políticas pola trama corrupta para enchufar a súa cuñada. O PP solicitara o pleno extraordinario en decembro de 2021. O seu obxectivo era instar a presidenta provincial a asumir responsabilidades políticas tras a sentenza do Tribunal Supremo que condenou a un funcionario do Concello de Vigo por participar nunha trama de contratación irregular da que se beneficiou a cuñada de Carmela Silva. Dende o goberno bipartito da Diputación, PSOE e BNG non só calan, senón que ademais pretendían silenciar a oposición, aos representantes dos veciños e da cidadanía. Comportamentos máis propios doutros réximenes políticos. Carmela Silva non pode estar un día máis ao fronte da Diputación de Pontevedra. Está totalmente desacreditada.